Que tal, saúdos? Novidades no plan de transporte de Galicia. Contamos ya de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Xunta anunciou esta mañá que xa se iniciou o período de información pública dos primeiros proxectos de explotación do Plan de Transporte de Galicia. O prazo para licitalo rematará a finais de marzo. En total, 100 contratos, dos cales 27 se concentran nas zonas de Deza, Vigo, O Salnés e Pontevedra. Xa está aberto o prazo para licitar os primeiros proxectos de explotación de transporte público. Así o informou a Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade esta mañá en rolda de prensa. Na área de Pontevedra hai 6 contratos que conteñen en total 166 liñas de transporte público, dos cales 107 corresponden a liñas de transporte compartido. Con estes novos proxectos melloramos e, polo tanto, son 3 millóns de kilómetros ao ano e, polo tanto, casi duplicamos, dende logo que incrementamos sustancialmente o número de kilómetros de transporte a realizar e, polo tanto, de posibilidades para que os cidadáns podan utilizar o transporte público. Isto é gracias á modalidade de transporte compartido, é dicir, o transporte, utilizar esas plazas vacantes do transporte escolar, que, dende logo, aportan unha gran capilaridade e unhas grandes posibilidades para que os veciños de, neste caso, Pontevedra, teñan transporte público. Para estes proxectos de explotación, incluído tamén o transporte á demanda, a Xunta conta cun investimento anual de 4,5 millóns de euros. Iso sí, o Concello de Pontevedra terá que facerse cargo dunha parte dese gasto. A Xunta de Galicia o que fai é garantir o transporte público. En este caso, os 6 proxectos son 4,5 millóns de euros ao ano e os itinerarios que corresponden aos percorridos urbanos e, polo tanto, nestos proxectos de explotación realmente o que se garante o transporte urbano en Pontevedra, pois realizando esos percorridos aos euros quilómetro que hai nas propias tarifas, pois saldrá a parte correspondente que se debe repercutir o Concello de Pontevedra, non porque o diga a Xunta, senón porque é unha obriga legal. A Conselleira de Infraestructuras tamén falou do transporte á demanda que quere instaurar o Concello e asegurou que no caso de implantarse debería ser un complemento ás liñas preestablecidas do transporte público. O Concello de Pontevedra, na última xuntanza coa Xunta de Galicia en Santiago, o que trouxo foi uns catos folios do ano 2015 que utilizou para presentar unha solicitude de fondos europeos e pouco máis. Polo tanto, comprenderán que un transporte público para poñelo en servicio precisase de itinerarios concretos, paradas concretas, horarios concretos, número de vehículos concretos, costes estimativos para facelo viable. Etel Vázquez asegurou que o objetivo principal da Xunta é garantir un transporte útil, sostible e viable para todos os cidadáns. Bueno, dende o Concello responderon as declaracións da conselleira sobre o transporte a demanda. O concelleiro de Mobilidade asegura que o fundamental é que as dúas administracións se coordinen e traballen conxuntamente para garantir un transporte digno aos cidadáns. Pretendemos negociar con eles para conseguirmos un transporte en parte a demanda ou un transporte a demanda que sexa acaído ás necesidades da Pontevedra do século XXI e que vai ser punteiro, ou queremos que sexa punteiro, que sexa o mellor que haxa no mundo, como en canto ao transporte público, vale? Queremos que sexa así. Eso leva un traballo que ten que coordinarse entre o Concello e a Consellería. Pois coordinémonos, traballemos conxuntamente e que as dúas administracións poidamos sacar adiante este proxecto e todos aqueles nos que coincidamos. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade aproveitou a rolda de prensa desta mañá para informar de que as obras de rehabilitación da Ponte da Barca obrigan a cortar un dos carrís de circulación a partir do vindeiro luns. Polo tanto, dende a semana que ven e ata que rematen as obras a ponte, servirá soamente para acceder á cidade. A falta dun mes para que remate o prazo para que a rehabilitación integral da Ponte da Barca estea lista, a Xunta de Galicia asegurou esta mañá que o Concello de Pontevedra non deixa facer traballos nocturnos á empresa que executa as obras. Os traballos nocturnos eran unha planificación das obras acordada e abordada cos diferentes concellos, con o Concello de Pontevedra, con o Concello de Pollo, e nos estamos encontrando que non nos está permitindo do lado de Pontevedra realizar traballos nocturnos. O Concello respondeu ás declaracións da Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade asegurando que se separaron as obras foi por protestas veciñais. Creo que houve unha vez que se estaban facendo obras pola noite, foi a policía e as obras paráronse, foi a policía porque houve unha queixa veciñal de que había moito barullo, foi a policía e a obra parouse porque non tiñan permiso para traballar de noite, non se puxeran de acordo con ninguén, non pedirán nada, non falaran con ninguén.
Polo tanto, a policía fai o seu traballo e para a obra, que é como funciona este Concello, as cousas que teñen un procedimento fanse de acordo con ese procedimento e se a policía nese momento considera que hai que parar, pois párase. Ante esta situación, a Xunta informou que a partir do vindeiro luns pecharase un carril, evitando que isto afecte as horas puntas da mañá. Polo tanto, dende a semana que ven e ata que rematen as obras, a ponte da Barca será soamente de saída. O concelleiro de Mobilidade asegurou que o goberno local está de acordo con este corte ao tráfico e mostrou a súa colaboración coa Xunta para que a obra estea rematada o antes posible. En absoluto se lle proíbe a Xunta facer todas as obras que sexan necesarias en Pontevedra de todo aquel xeito en que o precise para que a obra saia ben. Alguén debeu informar mal a conselleira para que isto saia nesta liña, porque incluso se lle ofreceu no seu momento a Consellería cortar a ponte da Barca enteira para que a obra se poida facer do mellor xeito posible e nas mellores condicións para que esa obra se remate axiña e ben. A Xunta cree que os traballos de rehabilitación da ponte estenderánse ata finais de marzo. Bueno, o conselleiro de Cultura aseguraba onte que o camiño portugués da costa é a ruta que máis interés está creando últimamente entre os peregrinos. De feito, o número de viandantes que elixiron este percorrido no ano 2018 incrementouse nun 88%. Por iso a reforma integral da Rúa do Gorgullón é fundamental, xa que é a vía de entrada do camiño ao centro da cidade. As obras que comezaron no mes de setembro están avanzando rapidamente. Un dos elementos xa visibles do proxecto é o entronque do Gorgullón coa avenida da Estación, onde se está traballando para evitar o elevado desnivel existente ata o de agora e así gañar un espazo amplo para os peóns. Ademais, melloraríase a entrada ao paseo fluvial dos Gafos, creando unhas escaleiras e unha rampa de acceso e compactando todo o terreo ata o de agora bastante irregular. Por outra banda, no entronque con Eduardo Pondal desplazarase o paso de peóns que comunica o Gorgullón coa Virxe do Camiño coa fin de darlle valor á ruta dos peregrinos. As reformas, que teñen un orzamento de máis d'1 millón de euros, están previstas que rematen despois do verán. Das melloras no Gorgullón imos agora falar das melloras no Parque Rosalía de Castro, porque o Concello de Pontevedra comezou xa os traballos de acondicionamento dese parque que está situado xunto ao Pazo da Cultura. Con estas reformas resolveránse problemas de pluviais, faránse novos pasos peonins e eliminaránse accesos rodados pola zona verde. Ademais, a estatua da escritora de Rosalía de Castro moverase ao centro para que sexa máis visible, xa que a figura que lle dá o nome ao parque. Tamén se vai repoñer a iluminación do paseo peonil fronte á avenida de Compostela e se van reparar os bancos iluminados con cores. O obxectivo é que o parque estea en boas condicións de cara ao uso e goce a partir da vindeira primavera. Seguimos con máis actualidade. A Asociación Pedaladas levará a cabo unha marcha ciclista este domingo co obxectivo de fomentar e reclamar o uso da bicicleta como medio de transporte tamén na cidade. A marcha ciclista organizada para este domingo, coñecida como Bicifestación, pretende fomentar o uso normalizado da bicicleta, sen importar a idade e a condición física dos usuarios, así como unha maior liberdade de circulación pola cidade. Buscamos unha reflexión dentro da sociedade, por eso a manifestación chamase Pontevedra, que pasa coa bici? Unha reflexión dentro da sociedade, unha reflexión para os políticos, que modelo de mobilidade están promocionando, e sobre todo concienciarnos de que invertir en bicicleta é invertir nun outro tipo de mobilidades, en emisións, e por riba que as persoas melloran a súa calidade de vida e a súa saúde. Dende a Asociación Pedaladas contan con que a participación sexa numerosa, xa que se trata dun percorrido de carácter familiar no que se dará a volta a toda a cidade. Imos dirección Marín pola estrada de Marín, utilizando un carril bici, regresamos cara ao centro da cidade pola rúa de Rosalía de Castro, percorremos todo Beira-Mar pegado ao río, e logo subimos por Xosé Malvar para acceder ao centro da cidade. E justamente por aquí, por este lugar onde estamos, vamos a pasar coa bicicleta. Unha das melloras que propón a asociación é a necesidade de establecer unha rede ciclista dentro da cidade, de tal forma que se creen máis carrís bici que permitan unha circulación máis fluida, así como a mellora da comunicación con outras zonas limítrofes de Pontevedra.
Xa temos confirmacións de líderes de varios partidos políticos que van a participar, entre eles o Partido Popular. Tamén Podemos díxonos que ia asistir para ver o itinerario que íbamos a facer. Encantaríanos que o alcalde de Pontevedra se mollara dunha vez coa bicicleta e viñera en bicicleta. Polo menos as saídas, non sabe moi ben andar en bici, pero é importante que os políticos manifesten a súa intención de un cambio da mobilidade. Os coches ocupan demasiado espacio público e hai persoas que sí que xa poden empezar a usar a bicicleta e hai que darlle facilidades. Polo tanto, con esta iniciativa procúrase a mobilización da cidadanía a favor do uso cotiá da bicicleta como medio de transporte na boa vila. A Policía Local de Poio investiga a grave sabotaxe que sufriu o duatlón de Poio que se celebrou o pasado domingo en Lourido e Campelo. Os axentes localizaron numerosas chinchetas esparexidas por todo o percorrido que provocaron que 3 participantes sufriran pinchazos nas súas bicicletas e tiveran que abandonar a proba. O acto está recollido no Código Penal como un delito contra a seguridade viaria castigado con penas de prisión de ata 2 anos. A Policía Local de Pontevedra detivo un home de 27 anos cunha orde en vigor de detención e presentación nun xulgado de Vigo. Foi localizado logo de aparcar o seu vehículo tapando a entrada dun vado na rúa Irmán Sobrido Buigas. Cando os axentes chegaron ao lugar e reclamaron a presenza do guindastre, presentouse o propietario do coche. Tras identificarse, comprobaron que constaba unha orde de detención contra el. Durante o 2018 rexistrouse un descenso da criminalidade na provincia de Pontevedra dun 4,63%, segundo datos da Garda Civil. Dende o ano 2013 a baixada foi do 25%. Os delitos de furto son os máis repetidos e representan case a quinta parte da criminalidade detectada. A taxa de detidos e investigados o ano pasado situouse en 353 por cada 1000 infraccións penais coñecidas. Pontandadas xa está en marcha. O circuito de rutas de sendeirismo polas parroquias do municipio busca mellorar a saúde e a calidade de vida dos pontevedreses, ademais de dar a coñecer a contorna rural e patrimonial da zona. Como vemos facendo estes anos, o que tratamos é de que todas as parroquias do concello se vean partícipes deste programa, que vamos intercambiando de un ano a outro pois as zonas donde se están celebrando as andainas. Desta forma, bueno, todos os veciños do concello teñen a oportunidade primeiro de participar, por suposto, e logo de vivir un día no que a xente recorre a súa parroquia, non? Esta nova edición conta con 5 andainas de diferentes dificultades que comezarán o 7 de abril e durarán ata o vindeiro 10 de novembro. Como novidade, este ano terán lugar a Ponte Extreme, unha ruta de 31 km que transcorrerá polo perímetro de Pontevedra. Iso sí, para os que estean menos acostumados a facer deporte, haberá unha variante de 16 km. Ademais, nesta edición haberá 2 charlas sobre sendeirismo e saúde e sobre sendeirismo e educación física. A inscripción a todos estes eventos ten un custo de 8 euros. Para os que prefiran anotarse a soamente unha ruta, o prezo é de 2 euros, excepto para a Ponte Extreme, que custa 4. A cita é gratuita para persoas desempregadas. 300 persoas gozarán dunha mestura de deporte e patrimonio porque o Concello de Poio e tamén o Club de Sendeirismo Natur Galicia estrean o ano de Poio Móvese cunha andaina de 12 km que levará os participantes pola costa poiense e a área arqueolóxica da Caira. A cita vai ser este vindeiro domingo. Poio presume de patrimonio. O domingo 10 de febreiro o Concello acollerá a primeira andaina do ano do Poio Móvese, unha cita impulsada polo Concello e polo Club de Sendeirismo Natur Galicia, que levará os participantes pola costa e pola área arqueolóxica da Caira. Se volven a recuperar outra vez o que son as andainas e sobre todo pois un pouco porque aproveitan para que todas as persoas que participen na mesma pois poidan ter coñecemento do noso municipio. A andaina partirá ás 10 da mañá do aparcadoiro de Casa Pepe en San Salvador. Os participantes percorrerán un circuito circular de 12 km ata volver ao punto de saída. Pola zona da Casa Museo de Colón e despois vamos a ir enlazando por a zona de Praia de Lourido con unha ruta que a mí pareceme preciosa, que é a Ruta Ostreira. Vimos aquí o Parque da Seca, moi preto de onde estamos agora na Casa do Concello. Vamos a Seca, que é unha zona tamén de ocio e esparcimento preciosa dentro do Concello, e logo
e encaramos hacia a zona de monte para acceder aos petroglifos desde a parte alta. A ruta contará cun guía e 8 monitores para atender os participantes e que a intención dos organizadores é que sexa accesible para todos os públicos. Están un pouco encauzados a que a xente salga da casa, a que a xente faga deporte, que a xente se mova dentro das súas posibilidades. Facemos unhas andainas moi accesibles con moitos monitores para que nadie vaya correndo, pero sí que hai, isto é como as carreiras, fanse grupos con monitores e cada un vai ao seu ritmo e se non podes nese ritmo, os monitores sempre van comunicados. Na actualidade xa hai 300 inscritos na andaina. Os organizadores aseguran que xa teñen listaxe de agarda, aínda que os veciños de Poio que queiran inscribirse poden facelo. Así poñemos o punto de final a este Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e tamén na nosa canle de YouTube. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.